Ben, boa tarde a todos e a todas. Principiamos o pleno ordinario correspondente ao mes de agosto. Primeiro punto, aprobación da acta da sesión plenaria extraordinaria anterior de data 31/7/2025. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 2, moción, declaración, unha declaración institucional sobre execución de beirarrúas na estrada C400 dende Baliña Sueiro ata Peiro de Arriba, Celas. Secretario, por favor. Declaración institucional do Concello de Culleredo sobre a execución urxente das beirarrúas na estrada AC400 a seu paso por Culleredo. O Pleno do Concello de Culleredo, a proposta é de acordo coa veciñanza, reunido en sesión ordinaria, expón que os veciños e veciñas de la parroquia de Celas veñen reclamando dende hai años a execución das beirarrúas no treito da estrada AC400 entre Baliñas, Sueiro e Peiro de Arriba, Celas, ao tratarse dunha infraestructura básica para garantir a seguridade viaria e peonil. Esta demanda está avalada por unha recollida de sinaturas que acadou alrededor de 400 adhesións, registrada diante da Axencia Galega de Infraestructuras, entidade titular da vía. Que malia os escritos presentados pola veciñanza en maio e xullo de 2025 non se obtivo resposta oficial ni compromisos concretos sobre prazos de elaboración do proxecto técnico ni de execución das obras, coñecéndose únicamente por información na prensa a posibilidade de que se inicie a redacción dun proxecto en 2026, prazo considerado insuficiente dado o risco actual existente. Considerando que a estrada AC400 atravesa núcleos habitados e presenta un evidente perigo para as persoas que se desplazan a pé, que a construción de beirarrúas continuas neste treito constitúe unha medida urxente de seguridade viaria e de mobilidade sustentable, que a veciñanza de Celas manifesta unha reclamación unánime e sostida no tempo, o Pleno do Concello de Culleredo acorda. Primeiro, manifestar o apoio expreso e unánime á demanda veciñal de execución urxente das beirarrúas na estrada C400 no treito comprendido entre Baliña, Sueiro e Peiro de Arriba, Celas. Segundo, instar a Axencia Galega de Infraestructuras a elaborar e aprobar con carácter inmediato o proxecto técnico correspondente, establecer un calendario certo para a súa licitación e execución reducindo ao mínimo os prazos, que este calendario de execución teña reflexo nos próximos orzamentos da Xunta para 2026, garantir que as beirarrúas sexan continuas e den servicio a todo o núcleo afectado. Terceiro, trasladar este acordo á Axencia Galega de Infraestructuras, á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galicia, ás asociacións veciñais das parroquias afectadas e aos grupos políticos con representación no Parlamento de Galicia. Cuarto, os grupos municipais promoverán que o Concello e outras administracións redacten e executen os proxectos necesarios para a mellora da seguridade vial nas estradas que comunican coa AC400. Da orde do día, expediente incremento de tarifas de taxis e aprobación definitiva. Gracias, alcalde. Bueno, la aprobación inicial de las tarifas de taxis fue aprobada en el pleno del 28 de enero. Se comunicó y se expuso 15 días de plazo hábiles para alegaciones, no se han recibido ninguna. Se envió la propuesta con las tarifas y las tablas de la subida y lo que traemos ahora al pleno es la aprobación definitiva, dado que no ha habido ningún tipo de alegación por parte de ninguna de las entidades que podían hacerlas. Pedimos el apoyo, lógicamente. Gracias. Xa está debatido, pues procedemos á votación. Ah, sí, por suposto. Algunha intervención máis? Señor Chouciño, adiante. Ben, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, primeiro, a respecto da moción, ou, perdón, da declaración institucional que se acaba de ler, darlle os parabéns á iniciativa veciñal. Sabemos que hai representantes veciñais aquí dos que promoveron esta demanda das beirarrúas na AC400, e, sin máis, pois tamén darle os parabéns ao resto dos grupos porque chegáramos a un acordo para apoiala, aínda que cada un pois puidéramos facer unhas pequenas aportacións que creo que enriqueceron a situación, non? Vamos agora con esta cuestión, co punto 3, co incremento de tarifas de taxis de 2025, aprobación definitiva. Ben, mire, é certo que non houbo alegacións veciñais, pero non é menos certo que a participación veciñal non é o forte na actitude deste goberno municipal. Mais ben ao contrario, porque parece que se actúa sempre evitando ter que dar a cara e escoitar a xente, non? Mesmo podemos afirmar que o proceso de exposición pública deste deste proceso de actualización de tarifas de taxis non cumpriu cos requerimentos de unha real e efectiva exposición pública, segundo as premisas que exixen as normativas europeas en liña con unha maior participación e, por tanto, unha maior democracia nas institucións, nas súas relacións cos cidadáns. Lembremos que o propio recurso que puso o Concello de Culleredo e os outros que se presentaron tamén fronte ao plan director do aeroporto, do novo plan director do aeroporto, ou fronte ao decreto de afectacións acústicas, aludía a esta cuestión de unha incorrecta exposición pública. Pasa demasiadas veces que non hai alegacións a ningunha. E, sin embargo, sabemos que en esta cuestión dos taxis hai unha sensibilidade enorme respecto a unha situación totalmente anómala, conocida, non se descubre nada novo, a respecto de que moitas veces non hai taxis nas paradas, porque todos os taxis suben ao aeroporto cada vez que ven un voo. Entonces, pode que ninguén caera na conta de que, ao mellor, por unha modificación tarifaria, poidera modificarse esa conducta, non? Miren, o primeiro, por seguir coa deficiente exposición pública, eu preguntaría cantas personas de aquí sabían que había unha exposición pública de unha aprobación inicial de unha modificación das tarifas dos taxis. Si fixéramos unha enquisa un poquinho máis formal do que eu acabo de preguntar, así ao show, pois seguramente levaríamos unha decepción. É dicir, estamos fallando nas exposicións públicas de cuestións que afectan á cidadanía, e principalmente cando é unha cuestión como esta que ten unha repercusión importante. É máis, non sei que pasa no Concello de Culleredo, co goberno municipal e as cuestións dos taxis. Lembremos que o goberno, perdón, este grupo municipal do BNG trouxo unha cuestión hai uns meses a respecto de que houbo taxis adaptados e desapareceron. Xa non os hai. E aprobouse que se volveran a dotar e non sabemos nada. E foi vai varios meses. Por tanto, creo que debemos de aproveitar todas as ocasións para ver de darlle unha volta a esta cuestión. Non podemos pasar por isto como unha cuestión máis. Mire, teño aquí o cadro da proposta de actualización de tarifas. Ben, ninguén discute que hai que actualizar os precios. Os taxis teñen uns precios públicos regulados e, por tanto, hai que acoplarlos ás actualizacións tamén de custes. Eso ninguén o duda. Vale? A xente ten que cobrar o xusto polo seu traballo. Pero hai unha cuestión que despois das chamadas de atención que nos fixo moita xente, pois aproveitamos para buscar neste decreto, nesta proposta de modificación. É que existe en Culleredo un suplemento de aeroporto. Non queda claro se é por recoller ou tamén por deixar no aeroporto alguén, non? É dicir, que a parte da baixada de bandeira, que vai situarse con esta actualización de precios en 4 euros, pois polo suplemento de aeroporto son 3,60 máis, é casi o doble da baixada de bandeira. É dicir, solo por tratarse de un servicio no aeroporto. Por tanto, nos cuestionámonos si efectivamente este incentivo, que seguramente en aquelas cidades en donde o aeroporto queda moi lonxe, pois poida ser necesario, porque digamos que non é un servizo máis, senón que hai que facer un esforzo extra por acercarse a un aeroporto que en determinadas cidades queda moi lonxe. Non é o caso de Culleredo. Non está o aeroporto máis lonxe do Burgo, que está, por exemplo, o Centro de Saúde do Portádego, non? Por poñer un exemplo. E agora que falo do Centro de Saúde do Portádego, é que tamén nos están chegando queixas, incluso, de persoal sanitario, que di que cando precisan un taxi para acudir a unha emerxencia, pois hai un problema moitas veces de que non se acude no tempo estimado. Por tanto, insisto, deberíamos reflexionar si efectivamente estamos tendo un incentivo para acudir ao aeroporto que está desvirtuando o servizo en unha prestación ordinaria como debe ocurrir en calquera sitio en donde non hai un aeroporto. Por tanto, nos faríamos directamente unha proposta de supresión dese suplemento. Pero entendemos, e temos aquí con noso interventor accidental, que eso precisaría seguramente uns novos informes de equilibrio económico. Entonces, se fora o caso, o que propoñemos é que se inicie a revisión das tarifas tendo en conta a supresión do suplemento do aeroporto. Esa é a nosa proposta e gustaríanos que se votara. E nada máis. Moitas grazas. Bueno, esta solicitude ven a instancia do propio colectivo de taxistas. A exposición pública, pois, foi acorde ao que di o regulamento para este caso e, bueno, o que nos ocupa, pois, é votar, non abrir un debate que me parece moi digno sobre a situación dos taxis no Concello de Culleredo, senón do que se ocupa é, pois, de falar da nova tarifa de taxis, non? Nós creemos que debe de quedar como está e, bueno, non sei si se emenda habería que volver a, entendo que, a facer exposición pública e retrotraer todo esta cuestión, co cal, bueno, tratándose dun tema do aeroporto, sí. Gracias. Nosotros somos conscientes de lo que ha comentado el portavoz del bloque, de los problemas que hay a la hora de pedir taxis cuando coincide con la llegada de algún vuelo. Entonces, lo que sí podemos ahora es plantear o alguna reunión o algo con el colectivo de taxis para ver qué solución se puede aportar para que la ciudadanía no vea, bueno, no se vea con este problema cada vez que quieran llamar a un taxi que coincida. Entonces, si a raíz de esto se puede llegar a una solución, aunque no sea para ahora retrotraer todo este trabajo que se ha hecho y toda esta propuesta, si el compromiso de poder llegar a un acuerdo entre los taxistas bueno, y el Concello para que se dé una solución a los vecinos que se encuentran con este problema. Perfecto, no hai ningún problema. Procedemos a Propusen que se votara a nosa emenda. Era o que iba a decir. Votos a favor da proposta do BNG? Votos en contra? Abstencións? Bueno, queda desestimada a cuestión plantexada polo BNG. Procedemos a votar textualmente o punto da orde do día. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións non hai. Queda aprobado cos votos a favor de Alternativa dos Veciños, Grupo Popular, Grupo Socialista e o voto en contra do Bloque Nacionalista Galego. Punto número 4. Expediente que xa se trouxo ao anterior pleno do crédito extraordinario para o cumprimento da sentenza ditada o 13/11/2023 e o recurso interposto por Land Company 2020 referente a Villa Melania. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Gracias, señor alcalde. Para poñernos en situación e que todos os que nos están escoitando sepamos do que estamos a falar, quero comenzar lembrando que no seu día se firmou un convenio que permitiu ao Concello adquirir uns bens dos que levan disfrutando todos os veciños e veciñas de Culleredo dende fai máis de 20 anos. Un verdadeiro pulmón verde de Vilaboa, como vostedes saben. Desde a súa propia rehabilitación con unha escola taller, fixéronse obradoiros de emprego, cursos, festas, actividades, e hoxe en día conta con unhas oficinas municipais con instalacións para biblioteca e con salas para reunión, entre outras. Non están vostedes de acordo coa incorporación de Villa Melania ao patrimonio municipal? Pois esa incorporación agora hai que pagala, esa incorporación ao patrimonio municipal, porque o contrario sería un enriquecimento inxusto. Non se rían, por favor, non dixen ningún chiste. E pagarase o valor establecido xudicialmente. En consecuencia, non é unha cantidade que haxa que pagar a cambio de nada. Incrementouse o patrimonio municipal e págase o valor determinado xudicialmente, que se refire ao valor do solo cedido conforme ao convenio e ao cumplimento por curto de dito convenio. Unha vez que hai unha sentencia firme que determina a cantidade a pagar pola incorporación ao patrimonio municipal de Villa Melania, esta é de obrigado cumplimento. Así o establece o artículo 103 da Lei da Xurisdición Contencioso-Administrativa. E posto que no orzamento non hai unha partida para poder facer pago desa cantidade, nós cumprimos coa nosa obriga, que é propoñer ao Pleno a aprobación dun crédito extraordinario financiado co remanente de tesourería, ao que vostedes xa se opuxeron no pleno anterior. Esta é a única proposta posible, tal e como se deriva dos informes que obran no expediente. Non se pode reducir as partidas do orzamento prorrogado que está en vigor, tal e como di ese informe de intervención, xa que eso comprometería o mantemento dos servizos que presta o Concello, e na aprobación dun orzamento para este exercicio 2025, como vostedes son coñecedores, a normativa contable non permite que o remanente de tesourería poida ser incluído como recurso para financiar este novo gasto. E, polo tanto, esa opción tamén comprometería o mantemento dos servicios. E aínda que vostedes xa votaron en contra no pleno anterior, dado que lles vin preocupación por este tema, porque así o preguntaron na Comisión Informativa de Presidencia, por as medidas que se adoptaran para cumplir esta sentencia, pola adquisición de Villa Melania, volvemos a incluir na orde do día do Pleno a proposta de aprobación inicial dun expediente de crédito extraordinario por importe de 1.301.491,51 euros a financiar íntegramente con remanente de tesourería para dar cumprimento á resolución xudicial, dándolles a vostedes unha segunda oportunidade para que exerzan a súa responsabilidade e permitan que dita proposta saia adiante. Hai que executar unha sentenza. As sentenzas non se discuten, execútanse. E a responsabilidade da súa execución é do Pleno e persoalmente de cada concelleiro e concelleira que no mesmo non facilite que isto se poida levar a cabo. A partir do momento en que vostedes se opoñan, se é o caso, a esta medida, o xulgado pode impoñernos intereses moratorios e poden dar lugar a outro tipo de cargas para o Concello. Por eso lles pido que, por favor, se olviden da demagoxia por unha vez, actúen con responsabilidade e apoien esta proposta. Moitas gracias. Unha intervención? Tais, Alternativa dos Veciños, adiante. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Para este grupo municipal resulta indiscutible que este Concello debe de cumprir co establecido na sentencia ditada polo Xuzgado Contencioso Administrativo número 2 da Coruña, que a súa vez foi corroborada polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Motivo polo cal non vamos a poñer impedimento a cumplir co anterior e adiantamos a nosa abstención. Si podería ser susceptible, perdón, de realizar dialéctica política o análise do feito polo cal o Concello ten que pagar a cifra que se reclama, 1.244.000 euros cos correspondentes xuros de demora, que non é outro que o incumplimento de un convenio que se suscribiu no ano 2003 e que tiña que cumplirse antes do 2012 e que finalmente non foi cumplido polo equipo do goberno daquel momento. Si ben, nós non vamos a entrar aí. Aínda que sí que creemos, perdón, que todo o ocurrido no pasado debe de servir para aprender e, sobre todo, para actuar en consecuencia no presente. Decimos isto porque nos chama a atención que o informe de avaliación do cumplimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, da regra de gasto e do límite de débeda complementario á aprobación do suplemento de crédito extraordinario realizado para este expediente e que a súa vez realiza o interventor accidental indica que o orzamento de 2025 da entidade local tras a aprobación do modificativo proposto non cumpriría co obxectivo de estabilidade orzamentaria, entendido como a situación de equilibrio ou superávit en términos, perdón, de capacidade de financiamento. O cumplimento da estabilidade, de regla de gasto e do período medio de pago deben verificarse con carácter trimestral ao longo do exercicio, de tal forma que no caso de que na próxima comprobación se detecte que non se cumpre o devandito obxectivo, haberá que tomar as medidas sinaladas pola normativa de aplicación. E achaca dito incumplimiento o seguinte. Cito textualmente o que indica o interventor accidental no seu informe. Os motivos deste incumprimento do período medio de pago son múltiples, entre os que xa en pasadas ocasións se destacaron os seguintes: falta de dotación de recursos humanos no servicio de intervención, falta dunha adecuada planificación orzamentaria nas contratacións, de tal forma que a execución temporal dos gastos non sempre se acompasa coa dotación orzamentaria, de tal maneira que é necesario agardar a que se realicen as correspondentes incorporacións de créditos para poder recoñecer as correspondentes obrigas. Abuso dos contratos menores fronte aos contratos abertos e falta de planificación das labores de control interno. E por iso, sigue dicindo o interventor ambiental que a intervención propuxo e reitera nesta ocasión as seguintes solucións: revisar os procedementos de aprobación de facturas e dotar dos recursos humanos ao servicio de intervención, aprobar as actividades con orzamento xerando controis de unidade funcional, tramitar as contratacións mediante procedimentos abertos e nos contratos menores solicitar ofertas a través do perfil de contratante e elaborar un regulamento de control interno. Ben, esta concelleira leva presenciando desde que comenzou este mandato a necesidade de aplicar as referidas solucións e ve constantemente como isto ven sendo unha petición reiterada polas diferentes persoas que ostentaron a intervención municipal. Sin embargo, a setembro de 2025 vemos que todo sigue igual cando o interventor accidental o reitera a propósito da tramitación deste expediente. Decía antes que debemos de aprender dos erros do pasado, que supoñen, en este caso en concreto, un desembolso importante das arcas municipais. Este grupo municipal bota en falta un exercicio de autocrítica que permita tomar as decisións que se nos están pedindo por parte dos servicios económicos. Exemplo do anterior é que aínda a día de hoxe non fomos capaces de negociar un orzamento ata a data, estando na actualidade o orzamento municipal prorrogado desde o 2023. Seguro que os veciños, cando nos diron o seu voto, non buscaban esta situación. Xa imos tarde. Moitas grazas. Moitas gracias. Tono. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Imos ver, o primeiro de todo que hai que decir é que o BNG solicitou desde que se coñeciu a orden do día, o pasado martes, un informe do estado de execución do orzamento actualizado a día de hoxe. Non nos lo deron. Pedíamoslo para que nos aportaran antes deste pleno. Por qué? Porque desa forma nós tamén poderíamos revisar o orzamento, ver as partidas que en este momento teñen disponibilidade e ver, seguramente, como, ao igual que nos últimos anos, pois do orzamento hai partidas das que quedan moitísimos cartos sin executar, porque vostedes fan un mal orzamento, que é unha mala planificación, é donde acaban sobrando moitísimos cartos nunhas partidas e faltando en outras ou tendo as que ter traspasado por medio, pero aínda así, de aí veñen os famosos remanentes dos que vostedes reiteradamente presumen unha vez máis cada ano, no que desde o BNG denominamos presumir de fracaso. Vostedes presumen de fracaso cando din: "Temos un moito remanente, non? Este ano sobraron cartos". Ben, pois, nesa presunción de fracaso, o que decimos é que a día de hoxe, se tuviéramos esa execución do orzamento, pois tamén os demais grupos poderíamos facer propostas que, por suposto, terían que ser sometidas á avaliación de outros informes, pero hai que tamén partir de que non hai criterios infalibles, verdad? Poderíamos propoñer, por exemplo, que os membros do goberno pois deixaran de cobrar durante varios meses para axudar a pagar este pufo, porque xa que son os creadores desta desfeita, dunha máis, pois tampouco estaría mal que recibiran da súa propia medicina, non? Miren, por tamén apuntar un pouco do que estamos falando hoxe, é que Culleredo ten un pufo por facer outro máis, un convenio urbanístico, vámoslo decir dunha forma mundana, que deben redactar na servilleta do bar, vale? En donde non se contan con informes como Dios manda, que digan que eso é factible, que eso ten un soporte xurídico, que eso ten un suxeito que ben determinado, etc. Non? De feito, é moi curioso, non? É dicir, quen contrae o convenio con Culleredo é unha empresa que se chama Curto non sei que máis. Pero quen reclama judicialmente é unha empresa que se chama Land Company. E dirán vostedes: "E como pode ser eso?" Pois porque parece que os pufos de Culleredo cotizan. Cotizan, falta ir á bolsa. Porque, ois, É que, mira, eu teño aquí un rollo que me deben tanta pasta. Pero seguro que a cobras, sí, seguro, e tal, vendo xa por tanto. Isto é como vender coches de segunda man. Entonces, este é o estado da cuestión de Culleredo, porque como hai precedentes, pois resulta que os pufos de Culleredo cotizan. Decía a señora Marta Iglesias que non se rían, que non é un chiste, non, claro que non. Non era un chiste, decía vostede unha media verdade. Por iso agora nos añadimos o restante. Vostede decía que Villa Melania, que ali teñense feito moitas actividades, que é un pulmón, non sei, é que hai que pagalo, claro. Pero que resulta que hai que pagalo porque hai unha sentencia que nos obliga porque non cumpriron vostedes o convenio urbanístico que se lle tiña que dar a cambio, que era unha parcela edificable e non en metálico, como hai que dar agora, como nos exixen agora, non? E, oiga, é que resulta que desde 2012, en donde interpoñen a sentencia, hasta 2025, xa non vou remitirme antes, que é do 2003, o convenio, que ustedes miren que datas nos manexamos, eh? Desde 2003 que é o convenio, e poñen o pleito en 2012, e ven en 2025. Bueno, pois en todo ese tempo, eu pareceme recordar, señora Marta Iglesias, que vostede é a concelleira de Urbanismo, se non recordo mal, desde 2016 ou 17, pode ser. Bueno, pois non houve ningunha proposta para cumplir esa cuestión. É dicir, compensalo co que se tiña que ter compensado, que é con unha parcela con unha edificabilidade determinada. Non, ustedes deixaron seguir o pleito hasta que foi irreversible. Non? E di vostede, señor Marta Iglesias, que si vamos ter que pagar intereses, e que os intereses xa vañan recollidos na sentencia. Xa di que se exirarán intereses. E que se os calculamos a día de hoxe, seguramente imos levar unha sorpresa respecto ao principal, porque se isto ven desde 2003 ou desde 2012, que se empeza a sentencia, ou desde hai un par de anos que se senta a sentencia, non sei cal sería a data, pero desde logo íbamos levar unha sorpresa. E todo eso porque vostedes non foron quen de cumplir co que tiñan comprometido. Comprometido de gobernos encabezados polo seu partido. É que parece que vostedes hereden aquí, non sei, o de calquera outro goberno. Non, son as súas cuestións. Xa sei que teñen cambios de caras, pero as súas cuestións. E despois, bueno, é que aquí xuntanse máis cousas moi curiosas, non? Como que, bueno, a primeira é que a señora Marta Iglesias siga estando aquí hoxe. Pedíamoslle o mes pasado a dimisión, non? Calquera, unha situación así, pois tería, como dixo el hai un momento, asumido responsabilidades. Pero as responsabilidades hai que concretalas, hai que exixir a dimisión. E nós xa lle exiximos o mes pasado, e volvemos a exixir, non? Dimita, lárgase, facilite que haxa outra responsable da área de Economía e Facenda que poida presentar un orzamento e que queira, porque vostede non quere, isto hai que dicilo tamén, é que Culleredo ten os orzamentos prorrogados de 2023. Non foron quen de presentalos, despois van dicindo por aí, é que non nos queren aprobar o orzamento. Nunca se presentou un orzamento para 2024 e nunca se presentou un orzamento para 2025. E tampouco vamos polo camiño de que se presente para 2026. Pero isto, a quen queren engañar esta xente? Non? Entonces, máis curiosidades. Home, que resulta que o informe da intervención, que ten que revisar a proposta do Servizo de Economía, faina a mesma persoa. E isto en sí xa é unha cousa ben rara. É dicir, que quen redacta a proposta despois faille o informe de si está ben, home, que vai dicir, non? Entonces, con todos os respetos, a persoa que efectivamente leva desempeñando o cargo de intervención accidental moitísimo tempo, despois falaremos deso, non? Porque inexplicablemente, pois vostedes non dan cuberto a plaza de intervención, a pesar de todas das propias iniciativas que houve no BNG, pois tamén se produce esta curiosidade. Por tanto, nós o que lle decimos é, primeiro, señora Marta Iglesias, insistimos en que debería usted largarse. Dimitir, deixar alguén máis responsable que vostede ao frente da súa área, e que esa persoa trouxera un orzamento, non sei se estamos a tempo para 2025, vostedes sempre dixeron que sí a estas alturas, e que recollera unha proposta aí, e aí sí se podría concretar si cabería, si tería cabida ou non, ou xa para 2026. Entonces, eso ten que se facelo outra persona, non usted. Usted xa ten demostrado sobradamente que nin quere, nin pode, nin é capaz. Nada máis e moitas grazas. Izaskun. Bueno, hemos escuchado la propuesta del PSOE, hemos escuchado a la portavoz de Alternativa, hemos escuchado al portavoz del BNG, pero mi duda es, señora Marta Iglesias, ¿va usted a presentar su dimisión? ¿Va usted a pedirle el cese a su concejala? ¿Va a dimitir usted entonces? Como no. Bueno, pues seguimos entonces con la intervención. Pero yo, si quiere, presento una moción de censura, cuando quiera. Bueno, ya Cuando usted quiera. Vale. Eso está usted en su derecho. Yo soy Totalmente. elegido alcalde por ustedes. Totalmente. Ya la presentaremos. Usted se Ya la presenta presentaremos. y a lo mejor reúne los votos. Yo Bueno, encantado. Señores vecinos, en el pleno pasado ya le explicamos que el Concello tiene que pagar 1,3 millones de euros a una promotora porque este Concello incumplió un convenio urbanístico del 2003. Y lo más grave, ustedes conocían esta sentencia desde hace un año y medio y no hicieron absolutamente nada para planificar cómo pagarla. Y aquí muestra el señor alcalde su arrogancia y su prepotencia. La traen dos veces seguidas al Pleno, exactamente igual, sin un papel a mayores, sin presupuestos, sin diálogo, sin nada, y encima amenazando a quienes nos opusimos el mes pasado a que se abran diligencias penales contra nosotros, contra los concejales de la oposición. Ustedes están de broma, o sea, ustedes son unos irresponsables. Quiero que conste en acta, señor secretario, que el PP quiere que se pague la sentencia. Lo que no vamos a aceptar es que se haga de esta manera, chapucera e improvisada, por lo que proponemos alternativas responsables y dialogadas. Dejen el punto encima de la mesa. Elaboren un plan consensuado con la oposición para decidir qué partidas con bajo grado de ejecución pueden destinarse a pagar la sentencia, empezando, por ejemplo, con la partida de publicidad y propaganda. Informen de todos los convenios urbanísticos previos a la Ley 2 del 2016 y de las responsabilidades económicas que puedan generar. Porque esto que traen ustedes no es un error, es la consecuencia de su forma de gobernar, sin un solo avance en el plan general, sin presupuestos en el 2024 ni en el 2025, y no porque la oposición los haya votado en contra, sino porque no fueron ustedes capaces de presentarlos ni traerlos a pleno, sin planificación y sin asumir nunca responsabilidades. El informe del interventor lo deja totalmente claro. Este modificativo supone un aumento de la necesidad de financiación de 1,3 millones de euros. El presupuesto de 2025, tras esta modificación, no cumple con la estabilidad presupuestaria. El Concello sigue sin cumplir el periodo medio de pago a proveedores por causas estructurales, falta de control, abuso de contratos menores y ausencia total de planificación. Y aún hay más. Nos consta a este grupo municipal que hay otras reclamaciones por convenios urbanísticos incumplidos, convenios por los que hemos preguntado y ustedes han negado tanto por registro como en comisiones. Nos han dicho: no constan nas dependencias do Servicio de Urbanismo expedientes de tramitación de convenios urbanísticos firmados por el Concello de Culleredo con anterioridad a la entrada en vigor de la Ley 2/2016, con el objeto de la obtención por parte del Concello de los suelos necesarios para acreditar la total disposición de los terrenos necesarios para la construcción del paseo marítimo de O Burgo, el paseo fluvial de Río Trave y la avenida Juan Carlos I, ante las administraciones públicas que se confinanciaron estas obras públicas. ¿Siguen manteniendo ustedes que desconocen la existencia de estos convenios? ¿Siguen manteniendo esta mentira? Ponen su cargo a disposición si aparecen estos convenios pendientes que ustedes niegan. Miren, a ustedes Culleredo les da absolutamente igual, porque con todos estos problemas ustedes ni un solo paso adelante han dado en el plan general. O sea, todo va a tapar agujeros de convenios mal gestionados. ¿Y quién paga todo esto? Los vecinos, las familias, los jóvenes, las asociaciones, las AMPAs. Por eso desde el Partido Popular decimos basta ya, basta de improvisar, basta de estar calentando los sillones sin hacer nada, basta de culpar a los demás. Y quiero ser clara, El Partido Popular no bloquea el pago. El Partido Popular no es cómplice del incumplimiento. Lo que no vamos a hacer es aplaudir la improvisación, la chulería y la negligencia de este Gobierno. Desde el Partido Popular volvemos a exigir responsabilidades políticas inmediatas. Ya está bien de que los vecinos tengan que pagar por su incompetencia, de que las familias soporten sus chapuzas y sus excusas. Ya está bien de que los vecinos cumplan mientras ustedes no cumplen nunca. Por eso lo digo alto y claro. Culleredo no puede esperar más. Cese a su concejala o dimita usted. El tema creo que ya está debatido en el anterior pleno, era una cuestión que nosotros jurídicamente considerábamos que deberíamos de traer porque no queremos ni pretendemos que ustedes lo voten a favor, sino simplemente que no impidan, que esto salga adelante. En cualquier caso, no vamos a entrar ya en más debate en este sentido. Creo que está suficientemente debatido en el anterior pleno. Considerábamos que podría ser una buena opción el traerlo una vez más, pero ya veo que, bueno, pues no va a ser factible. Vamos a proceder a la votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pois queda rexeitada cos votos en contra do Partido Popular e BNG, abstención de Alternativa dos Veciños e o voto favorable do Partido Socialista. Punto número 5, dación de conta da resolución da Alcaldía e Concellerías delegadas, dispoñibles na aplicación SEGRA. Dación de conta do informe de tesorería sobre a morosidade de período medio de pago a proveedor do trimestre primeiro e segundo deste ano. Dación de conta do anuncio de aprobación definitiva da modificación do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Culleredo, artigos 104 e 105 e publicación do texto refundido. Asuntos de urxencia non existen. Rogos e preguntas. Sí. Perfecto, pues establecemos o turno. Principiamos pola Alternativa dos Veciños, BNG e Grupo Popular, pola orden que vostedes estimen oportuna. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Vamos a empezar por un rogo e logo realizaremos unha serie de preguntas. O rogo neste caso, e, bueno, queremos facer eco que, en todo caso, nos sumamos a unha petición que xa anteriormente, en varias ocasións, trouxo a concelleira do BNG, a dona Beatriz Pérez, pero certo é que os veciños do Portádego tamén se puxeron en contacto con nós polo mesmo motivo. Entonces, bueno, pues, simplemente facemos eco da súa proposta e tamén ao mesmo tempo a traemos aquí dándolle traslado e voz a estes veciños que falaron con nós. E nos falan, pois, efectivamente, pois, das mismas cuestións, é dicir, sinten que hai un abandono na contorna, aceras en mal estado, falta de aparcamento, dificultades para deixar o coche no caso de ir ao centro de saúde. Entonces nos piden que, por favor, se pase por ali, que se fale con eles e, sobre todo, que se adecúe toda a contorna ás necesidades dos veciños, que eles, ao fin e ao cabo, pois, como ben indican, pois, contribúen como todos os veciños do Concello e que se queren sentir, de alguna maneira, pois, respaldados e respondidos polo equipo de goberno e polo Concello de Culleredo. Así que, por favor, lle pasamos ese rogo e nos sumamos ás propostas xa pedidas anteriormente por dona Beatriz. Eso por un lado. E por outro lado, traemos varias preguntas. Vou a relatar de seguido e se lle parece, pois despois espero poder ter resposta. A primeira sería saber como está a tramitación da cobertura da plaza de intervención. Hubo varias propostas, varias alternativas para levar a cabo esta cobertura e, salvo error pola nosa parte, non temos coñecemento de que isto se haya levado a cabo. Entón, si nos gustaría, porque entendemos que é un tema excesivamente urxente, darlle salida canto antes e saber que se adiantou nese aspecto. Por outro lado, coñecer tamén, pois, cal é a situación do Conservatorio de Música, porque fomos coñecedores e tamén, evidentemente, o vimos todos na prensa, que as familias trasladan a súa preocupación por como está a situación a día de hoxe, sendo conscientes de que, bueno, non saben máis ou menos, pero non teñen certeza de cando vai a ser o inicio das clases, os horarios, a listaxe definitiva de admitidos. Entonces, que está a suceder co conservatorio e por que, de alguma maneira, pois, as familias reiteran constantemente a atención e que se fagan as cousas de outra maneira. Queríamos saber tamén como está a tramitación da solicitude dunha moción que trouxemos xa o ano pasado, en novembro do 2024, para ser exactos, con respecto a un proxecto que establecese unha mellora sustancial nas beirarrúas, perdón, de Alvedro. Non sabemos se se fixo algo ao respecto e si nos gustaría sabelo, porque creemos que pasou un plazo prudencial suficiente para que se pudera avanzar en algún aspecto. E por último, xa o preguntamos varias veces, pero como, bueno, seguimos trasladándonos polo Concello e vemos que sigue sendo necesario, que sucede co servicio de mantemento de estradas? Porque as fochancas son constantes e a xente evidentemente queixase por este motivo con toda a razón. Nada máis, moitas grazas. Ben, atendemos o seu rogo. Tamén lle anuncio que vamos a proceder a unha reunión co responsables bueno, da Consellería de Sanidade, porque existe unha parcela detrás do centro de saúde do Portazgo que se cedeu no seu día para que pudera ser utilizada un aparcamento e que se urbanizara. Co cal, como nos están solicitando que fagamos pois, un aparcamento, pois, rotatorio, con tempo limitado, sí é certo que os traballadores do centro de saúde terían dificultades para aparcar na contorna debido a esa rotación de vehículos, e vamos a ver si podemos establecer algún tipo de acordo para que nesa parcela que no seu día o Concello cedeu ao Sergas, pois se poida facer ese aparcamento para os traballadores, o que facilitaría moitísimo pois facer esa rotación que pretenden os veciños. E, bueno, pois nesa zona agora se están urbanizando algunhas rúas e no anterior pois aprobamos tamén o que esa, bueno, pois, humanización de todo o que é esa contorna. De todas formas, atendemos o seu rogo e a manteremos informada tanto a vostede como a concelleira que mencionaba anteriormente. Sí. ¿Puede repetir? No he entendido lo de la parcela, que hay una parcela que ha cedido. La parcela de donde está el centro de salud del Portazgo es a parcela do centro de saúde do Portazgo é da Consellería. Sí, pero esa parcela donde tiene una zona para aparcar. Toda a parte de atrás ata o edificio de Electro Carballo de Radio Culleredo. Toda esa parcela se cedeu, donde estaba anteriormente a piscina, etcétera. Pero es ahí donde se ha hecho el edificio. Claro, pero queda todavía sobre 1000 metros cuadrados hacia atrás. 1000 metros cuadrados. Aproximadamente, non o collo ao pé da letra. Vale. En canto pois a plaza de interventor, non sei se é concelleira de persoal ou de Facenda. No, esto se preguntó en la comisión informativa y ya procedió a contestar el secretario, por se tramitó desde Secretaría. Se ha tramitado y aún no hemos obtenido respuesta de la Xunta. En canto á situación do Conservatorio de Música, non sei se a concelleira. Nada, comentar que no conservatorio o comezo das clases están garantizadas para o 15 de setembro. A AMPA tamén nos fixo chegar as súas inquietudes, xa se lle comunicou que as clases comenzarían, como digo, o 15 de setembro, os responsables do conservatorio xa se puñeron en contacto con todas as familias a través do correo electrónico para informarlles que os horarios serían trasladados ás familias o próximo venres, este venres, día 12, se non me equivoco. Con respecto á solución sobre a mellora de Alvedro, de contesto, se me permite, hai un proxecto xa que eran beirarrúas dende a zona do Outlet hasta Alvedro, e o que está en revisión ese mismo proxecto para ver si cumple as expectativas que temos para nesa zona de Alvedro, nesa zona céntrica, digamos, onde está o núcleo, pois se recolle todas as melloras de seguridade vial actualizadas. Entón, se podemos actualizar ese proxecto ou segregalo, pois nos aforraríamos o ter que contratar un novo. E no que estaban traballando os servicios técnicos nese sentido. Sí, claro, sí. Está feito xa de hai 3 anos. E canto ao servicio de mantemento de estradas, pois, non sei, creo que hai unha Sí, gracias, señor alcalde. Efectivamente, hai un contrato de servicio de mantenimento de estradas, o cal ten o listado de todos os baches que existen en todo o Concello. Nos vindeiros días pois empezarán a tapalos todos. primeiros días de que estaríamos falando? Estuvemos presionando para que empezaran o antes posible e nos dixeron que en breves que volvían a empezar, porque estuveron aí facendo outras obras que tiñan antes que salira este contrato e que se poñían ahora xa mesmo. O contrato se acaba de adxudicar hai escasamente 15 días, aproximadamente. Rematamos. Señor Chouciño, BNG, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. O Grupo Municipal do BNG quere chegar o seguinte rogo. Xa escoitei que teñen un listado de baches nas estradas, pero, por si acaso, te queren apuntar. En maio, señor alcalde, os veciños de Fornos, en Sueiro, registraron unha queixa polo estado da súa rúa, chea de fochancas. Pasaron meses e nada se fixo. Foron eles mesmos que tiveron que poñer tablóns nos ocos das estradas para poder pasar. Dígame se eso lle parece normal. E non estamos falando dun caso aillado. Mire, os adoquíns levantados da fonte da Balsa, a escorrentía e múltiples deficiencias do Portádego, a nula seguridade viaria do Rueiro ou as beirarrúas Slim Fit de Fontemayor, que son un insulto á accesibilidade. E esta é unha pequena parte dos rogos que trouxo o BNG en plenos anteriores. A lista podería seguir e sería longa. E eu pregúntolle, para que serve o rexistro de reclamacións? Semella unha terapia desas que lle din escribe o seu problema nun papel para liberarse, porque aquí desaparecen sen solución. E máis, tamén me preguntaba eu na casa, onde é que o CETIN rexistra as súas propostas? Porque esa sí que funciona, esa é a boa. A realidade é clara, levamos 2 anos e medio de deixadez total e guinda queda un ano e medio por diante. Pois ben, oxalá, aínda que sexa polo seu interese electoral, arranxe algo antes de rematar esta legislatura tan perdida. Porque o que non se pode é que teñamos que traer a todos os plenos asuntos básicos, buratos, lixos, mantenemento, deixando no tinteiro outros moitos temas máis complexos que tamén precisan unha solución. Grazas. Gracias polo seu rogo. Algunha cuestión máis por parte do BNG? Grazas, señor alcalde. Bueno, a marxe do que mencionou agora a compañera Tais sobre o Conservatorio Culleredo, é a verdade que non teño que facer moita memoria para lembrar a chea de veces que trouxemos esta problemática a pleno, sexa en forma de moción, a partir da iniciativa do BNG, sexa en forma de rogo, sexa en forma de pregunta. E volvemos telo aquí, outra vez, seguimos igual, porque lembro cando lle dixo á miña compañeira que se acometerían inmediatamente obras de urxencia no conservatorio para solucionar temas de pingueiras e demais. Non se fixo nada, mentiu. Ou tamén mentiu a señora Pardo cando no establecemento do Consello Xeral de Participación Cidadá dixo ás familias que non habería problema cos horarios. É dicir, estamos pasando de entregar os horarios en xullo a garantizar, que eso hai que creelo, que se entregarán o día antes, o día lectivo anterior ao comezo de clase. Deste xeito, as familias non poden establecer un calendario, unha axenda, para conciliar, para compatibilizar actividades, etc., etc., etc. É altamente gravoso para unha dinámica familiar. Ademais de non facer as obras que se comprometeu, resulta que temos o problema dos horarios. Cando eu en febreiro, creo recordar, discúlpenme se me equivoco, preguntei á señora Figueroa si estaría o tema das listaxes de substitucións en tempo, se habería, a miña compañeira Beatriz Pérez preguntou se habería un auxiliar administrativo adicado ao conservatorio, dixeron tamén que sí. E resulta que este auxiliar administrativo hoxe coméntannos dende AMPA do Conservatorio, porque tuvemos xuntanza con eles, que o de usos múltiples que está compaxinando, teñen que desplazarse hasta ali e non dá feito. Un problema non é da persoa, é da xestión e da organización, para establecer 150 horarios, que son os alumnos que ten o Conservatorio de Culleredo. Por riba de todo isto, están aparecendo problemas de insalubridade. Hai roedores. Están aparecendo roedores nas aulas, na sala de profesores, roen libros, deposicións nas mesas. Todo debido a unha xestión eficiente. Estamos todos absolutamente de acordo, non? Temos que creer que os horarios estarán para o día 12. Temos que creelo. Pero logo resulta que todo o que van dicindo sistemáticamente conviértese nunha mentira e queda superado pola realidade. E son actitudes que non entendemos desde o BNG, porque todos somos libres de equivocarnos, pero o seu é un sostenella e non mendalla. Están fallando en accións de xestión que son reiteradas no tempo. Isto xa o falamos máis veces, sobre todo con temas de planificación das axudas. É dicir, saben que van ter que ter os horarios do conservatorio nun tempo dado. Por que non traballan para facelo? Dediquen unha persoa. Non necesitan decir, sí, é que temos unha cando en verdad non teñen unha, que a que está a pobre persoa está a 150.000 cousas como nos relatan. Por último, déixeme que me ubique. Estaba falando antes do tema das subvencións, das axudas. Coméntannos desde a AMPA, e non é a única asociación que nos comenta, que siguen sin cobrar as subvencións do 23-24. E non só eso, siguen as do 25 sen ser convocadas. Traigo aquí porque entra dentro do rogo do conservatorio, porque isto é unha petición expresa do AMPA. Están desesperados porque non poden organizar nada, non só a AMPA do conservatorio, senón tamén o resto das asociacións. E volvemos ao de sempre. En febreiro, marzo, señora Pardo, eu dicíalle en tono xocoso que estábamos no día da marmota, sempre volvía a decir o mesmo. Son incapaces de planificar accións de xestións que son reiteradas no tempo. É imposible facelo peor. Este Concello, en vez de pa diante, vai pa atrás. Rógolles que o reconsideren as súas posicións e empecen a traballar arreo pola veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias polo seu rogo. Bea. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Tiñamos un rogo registrado, non sei se nos vai dar contestación ou si paso a lelo. Sí, pode lelo, eh? Sí. Vale, ben. O BNG de Culleredo denuncia o retraso na contratación do servizo para a xestión das actividades deportivas e culturais municipais que impedirán que as actividades comecen ao inicio do curso. Ou eso pensamos. As veciñas e os veciños de Culleredo estamos sometidos á eterna incapacidade do goberno municipal liderado por José Ramón Riobó para xestionar servizos públicos básicos nos que é perfectamente previsible a súa xestión e contratación. O servizo de actividades deportivas e culturais ten unha periodicidade anual. Desenvólvese sempre nas mesmas datas e as actividades son ano tras ano as mesmas. Bueno, despois farelles o segundo rogo e vamos ver que non son as mesmas. O que debería facer ben sinxela a súa contratación. Sen embargo, este goberno municipal incumpre novamente os seus propios prazos. Non se trata dunha xestión nin dunha cuestión puntual, xa que en anos anteriores a xestión deste servizo estivo marcada polo caos máis absoluto. En cursos pasados, as actividades municipais teñen arrancado no mes de xaneiro polo mesmo motivo. A día de hoxe, 3 de setembro, cando rexistramos este rogo, está sen publicar no portal de contratación do Estado a contratación das actividades. Cando pensan facelo? Cando vai a estar? Por iso, rogamos ao Goberno Municipal que non dilate máis a súa contratación e se informe á veciñanza. Non sei se me poden contestar algo respecto desto. Nada, tamén fai referencia a este mismo asunto unhas preguntas registradas polo Grupo Popular, así que, Vou facer referencia, bueno, xa vos contesto os dous grupos. As actividades municipales quedarán publicadas ao longo desta semana, non hai ningún problema para comenzar en tempo e forma, o procedimento discorre con total normalidade, onte comezou o período de prescripción, que será hasta o día 17, a veciñanza conta con toda a información necesaria para levar a cabo as súas solicitudes. Decir que, ademais, é un ano máis de gran acollida, en principio, como digo, todo discorre con total normalidade para o comezo das actividades. Grazas. Sí, podo contestar. Si hai un problema. Non hai unha... Volvemos a preguntar o mesmo por si hai algún problema de audición. Non hai unha empresa contratada, ou si hai, e esta concelleira que reiteradas veces pregunta nos plenos e lle din que minte ou que está mal informada, hai unha empresa contratada a día de hoxe para facer as actividades? Creo que expliquei bastante claro que quedará publicada nesta semana no perfil do contratante a licitación das actividades municipais, polo tanto non, nestes momentos non hai unha empresa. E o plazo es, o plazo Vamos a ordenar, por favor, el debate. Sí, o plazo estimado. Os prazos estimados daránse á veciñanza co tempo suficiente para o inicio das actividades municipais. Bueno, que non o sabe, entón. O seguinte rogo iba... Bueno, non sei se vostedes viron, o que extrañame moito, pero, bueno, gustaríame que teñan visto, se non poden baixalo no Consello da Cultura Galega.gal, hai un informe de cultura que acaban de presentar o venres pasado. E, bueno, a verdade é que actividades culturais para nenos, diseño de videoxogos e culler chef, pois, eu non sei, vamos, a gastronomía e a cultura están unidas, sí, pero, bueno, a ver, aceptamos pulpo como animal de compañía. En reiteradas ocasións, no 21 e 22, pois había debuxo e pintura, informática, baile, bailes urbanos, guitarra, foron disminuindo as actividades. E facendo referencia a ese informe, chámanos a atención que o gasto por cabeza no Concello de Culleredo sexa de 31,82. Estamos por enriba dun concello, bueno, de Ourense. Casi podemos facer un chiste, casi non un chiste, Jacome e Riobó o mesmo son. Estamos casi iguales. Non se gasta en cultura, se fan menos actividades, e o que nos acaba de contestar a concelleira é atendan ben e vamos gravalo neste pleno porque seguramente vai a vir a máis plenos. Non sabemos cando vai a estar a empresa. E xa se lle vai a informar a veciñanza, pois como sempre, tarde, mal e arrastro, que teremos que volver outra vez aquí. Grazas. Gracias o seu rogo. Algún rogo máis por parte do BNG? Sí, moitas grazas. A primeira cuestión é a respecto de como foi este verán co tema das franxas forestais, do tratamento de biomasa das franxas forestais, nas que marca a lei de incendios e a lei de montes. Xa sabemos que hai numerosas demandas veciñais de que se vai a desbrozar pois unha parcela que ten ao seu lado da súa casa, que pon en risco de lume a súa casa, que a ten enfrente da estrada, que a ten, en fin, en zonas de influencia en donde están perfectamente delimitadas polas leis, non? Ben, pois, resulta que este ano tuvemos xa o colmo desa situación, que é que prendió lume no Monte Costa, que é unha propiedade da Deputación cedida ao Concello de Culleredo, en donde pois, é unha propiedade dunha administración pública. E sería a administración pública competente, vostedes me dirán se é o Concello ou a Deputación, en ambas gobernan vostedes, quen é o que debería ter feito o tratamento desa biomasa e quen é o que o debería ter feito desde que llo requerimos desde o BNG o día seguinte do propio incendio. É dicir, O día seguinte do propio incendio, porque o día do incendio viñamos aquí, por certo, preguntar que pasou con toda esta cuestión dos seguros de protección civil, fomos incapaces en tres servicios de averiguar que pasaba cos seguros de protección civil. Moita xente sonaralle esta cuestión. Resulta que a xente de protección civil dixo que non podían acudir a donde podían axudar porque resulta que non teñen os seguros ao día. Nin eles, nin os vehículos, etc. Non? Isto viñamos a aclarar o mismo día ou o día seguinte, ainda fumeaba o incendio de Montecosta, en donde, pois, debido a eso, seguramente pois, non puderon montar unha man. Non? Ben, pois, é que resulta que o que nos din veciños de ali de Cillobre é que teñen presentado reclamacións desde hai varios anos a respecto do tratamento da biomasa de parcelas que lindan ou que están moi próximas ás súas casas. Estamos falando de que o día que ardío Monte Costa, é que hai que poñelo en contexto, porque vimos este ano no verán pois moitas escenas horribles por aí por Ourense, por todo o Estado español, pero é que resulta que en Culleredo, aí en Cillobre, a Guardia Civil foi ás 4:30 da mañán tocarlle o timbre das casas para dicirlle que estuveran alerta porque en calquera momento podían ser desaloxados da súa casa porque tiñan o lume moi cerca. Esta é a situación que temos en Culleredo, pero que podría ter pasado en moitos máis sitios, porque non se é moi formal co tema dos tratamentos non forestais. E por iso nos parece tan relevante que nunha parcela pública que estea sucedendo esta cuestión. E as adyacentes tamén. Por tanto, como llo presentamos por escrito, é dicir, presentamos unha reclamación a respecto de que aínda queda verán, e aínda que hoxe estea chovendo, e que hoxe mismo estaba lendo na prensa que os incendios agrávanse ou recrudécense ou retornan no mes de outubro. Eso demostro as estadísticas pasadas. Por tanto, aínda teñen que sentirse vostedes obrigados polo que lles obliga a lei e polo que lles lembra o BNG e o que lle está solicitando por escrito xa, aparte desta propia intervención. Por tanto, requeriríalles unha vez máis que cumplan co que se exiximos e que estamos lembrando agora. Teño un escrito, non teño máis que ir ao registro buscalo e lelo. Esa é a primeira cuestión. Vale. E despois, temos dúas cuestións de accións de conta, das que se deron agora, destas que se leen así rapidamente, de acción de conta de isto e do outro. A primeira acción de conta que se dá, a segunda, é respecto de dous trimestres, non, normalmente ven de un en un, pero este parece ser que houbo un problema burocrático, e veñen os dous primeiros trimestres de 2025 os informes de morosidade, que nos veñen decir, é a segunda vez que utilizo esta palabra neste pleno, que somos uns pufistas, que cando deberíamos ter un período medio de pago aos proveedores, a xente que provee a Culleredo, isto ten unha importancia crucial a hora de moitas cousas das que se falaron hoxe aquí, de como se reparan as fochancas, de como se fan este tipo de cousas. Pois cando deberían ser 26 días, pois resulta que estamos de aquí que o ratio das operacións pagadas, das que xa se pagaron, pagáronse con 58 días de retraso. Casi o doble. Perdón, máis do doble. Pero é que as que están pendientes de pago levan 233 días de retraso no seu pago, cando deberían ser, insisto, 26. Claro, imagínense que vostedes teñen unha pequena empresa de construcción ou de servicios e que os chame o Concello de Culleredo para arreglar unha fochanca. Vostedes, si saben isto, dinlle ao seu empleado da súa empresa que vai arreglar a fochanca. Cando van cobrar a 60 días ou quizás a 233. Isto ten que ver. E pode que isto parece que estou falando dunha cuestión burocrática. Non. Estou falando da realidade. Cando vostede ten unha librería e piden que lle administre folios ou bolígrafos, pois dirá o mismo. Dirá, é que resulta que vostedes non pagan. Non pagan no plazo que teñen que pagar. E non están as empresas para financiar as administracións públicas cos seus créditos a creedores. Esa é a primeira das cuestións. Non? E ademais é que empeora. Decíalles que temos o informe de dous trimestres, e se no primeiro trimestre eses mismos datos que acabo de dar eran 44 días para as operacións que xa se pagaron. e 75 para as que quedan pendentes. Insisto, neste segundo trimestre empeoraron e son 58 e 233. Miren que percal temos en Culleredo, vale? En todos os aspectos, pero tamén en este, que ten esas repercusións das que acabo de falar. Bueno, dirán, cal é o robo? O robo é que se poñan a traballar, díxose aquí moitas veces. Que veñan de vez en cando polo Concello, porque esa é outra. Ben, veñan de vez en cando. Antes alguén dicía que quentaban a silla, o problema é que nin a quentan. Non? É iso que delles dito. Ben, e o último rogo é a respecto de outra cuestión que se falou aquí. Efectivamente, o BNG preguntou na última comisión informativa a respecto de que pasou ca proposta do BNG de hai varios meses para solicitar a Xunta, a Dirección Xeral de Administración Local, que proporcionara unha persoa para cubrir o posto de intervención. E o que se nos dixo foi que se lle notificou a Xunta. Eu non o poño en duda. Non poño en duda que o secretario dera orden de notificalo. Pero algo pasou, porque, oiga, hai un portal da Xunta que dá información destas cuestións. Eido local. Pode consultar calquera. Vou dicir o que digo moitas veces, pode calquera coller o móvil, entrar eidolocal.gal e ver que con data 13/8 había na lista de interinos para a subescala de intervención tesorería tres persoas no orden de chamamento. Ana Beceiro Rivas, Carlos Neira Cortizas e Laura García Santiago. Esta información pública. Está no portal Eido Local. Pero é que, ademais, podemos ver tamén que en esa mesma data 13/8, ou é a que pon no informe, o Concello de Cambre solicitou unha persoa desa categoría e di que a aceptación destes postos será voluntaria. Pero non hai ningunha información a respecto de que o fixera Culleredo. Entonces, oiga, que fixeron vostedes? Que a proposta do BNG, acordada aquí por unanimidade, hai varios meses, moito antes do 13 de agosto, que a Xunta parece que non ten constancia dela. Aí lles queda a pregunta, respóndanos, por favor. Quen responde? Usted? Marta? O que lles respostou, discúlpeme, que estaba sin micro, o propio secretario na comisión informativa lle respostou que aínda non se contestou desde a Xunta e tan pronto como se conteste se cubrirá o noso máximo interés contar con esa persoa neste Concello e estamos facendo todo o posible para que eso sexa así. Con respecto ao período medio de pago, bueno, xa o dixemos en períodos anteriores, a que se debía a falta de persoal suficiente para completar a laboriosa tramitación que a normativa actual exixe e tomamos nota do seu rogo e é tamén o noso interés que se poidan abonar as facturas o antes posible. E nada máis. Parte do Partido Popular. Pequeno rogo. Vamos a ver. Hace un par de meses, desde mi grupo municipal, se solicitó a Alcaldía, a través de la sede electrónica, el acceso al edificio Electo Carballo, el edificio que alberga, entre otras cosas, las instalaciones de Radio Culleredo. Se especificó correctamente que deseábamos acceder a la totalidad del edificio de titularidad municipal. En esa primera petición por escrito no recibimos contestación ninguna. Un mes después lo solicitamos presencialmente y nos contestan solicitándonos una fecha para dicha visita. Respondemos adiando a dicha actividad con un plazo de 10 días para dar un margen de comodidad. Llega por fin la fecha y no hay nadie para abrirnos el edificio. Una tomadura de pelo. Cierto es que sí tenemos que agradecer la amabilidad de Fran, de Radio Culleredo, que nos ofreció una muy interesante visita por las instalaciones de la radio, pero esto es una parte de lo que habíamos ido a ver. Deseamos hacer una inspección a la totalidad del edificio Electo Carballo y en el edificio anexo, es decir, a todo el inmueble de titularidad municipal, ya que todo apunta a que se encuentra en un estado de conservación lamentable. Inspección a la que tenemos derecho en nuestra labor de control al Gobierno y queremos que se nos ponga fecha y hora para su realización. Gracias. O que a mí me consta é que sí que algún compañeiro estivo enseñando ese edificio e no que respecto ao edificio contiguo, pues, temos que velo porque as medidas de seguridad para ese edificio son distintas. O mellor non se pode acceder nas condicións que vostedes desexan, pero en calquera caso os emplazamos á área de urbanismo para que poidan establecer un protocolo seguro no que puedan acceder a esas instalacións. Bueno, la situación en concreto, bueno, porque yo fui una de las personas que estuvo ese día en esa visita, fue Fran de Radio Culleredo, sin tener constancia de que íbamos a estar allí, que nos enseñó las instalaciones de Radio Culleredo, nada más. A nosotros nos llamó diciendo que había una visita programada de ustedes. Sí, se llevó la sorpresa de esto. Sí. Bueno, me gustaría hacer una serie de preguntas. En Culleredo tenemos la suerte de contar con un tejido asociativo ejemplar. Nuestros clubes deportivos trabajan con escasos medios para formar a nuestros jóvenes y llevar el nombre de Culleredo por toda Galicia y por toda España. En muchos casos, algunas familias deben asumir los elevadísimos costes que supone tener un hijo compitiendo deportivamente, incluso a nivel nacional, ante la ausencia de ayudas efectivas por parte de la Administración local. Nuestras AMPAs llevan a cabo una labor titánica ante la absoluta dejadez del Concello. Nuestras asociaciones culturales y vecinales enriquecen la vida comunitaria y generan cohesión social en todos los barrios y parroquias. Todas ellas comparten una misma realidad. Han hecho el esfuerzo, han cumplido con los requisitos, han presentado sus proyectos y sus memorias, pero por parte del gobierno local la realidad es otra. Las subvenciones no llegan, no se han pagado, se encuentran paralizadas, generando graves dificultades económicas a entidades que dependen de estos fondos para poder continuar con su labor. En noviembre del 2024 ustedes anunciaban una línea de subvenciones de 200.000 euros más otra de 160.000 para clubes deportivos, que saldrían en el primer trimestre de 2025. Por anunciar que no sea. En las subvenciones del 2023 y 2024 ustedes no le dan la opción a las asociaciones de justificarlas, con lo que no llegan a pagarlas. En marzo del 2025 nos cuentan que son 135.000 euros los que están tramitando, pero pasado un primer trimestre, un segundo trimestre y un tercer trimestre del año 2025, las asociaciones siguen sin noticias positivas. Un año más, ustedes incumplen su promesa. Por eso, en nombre de estas asociaciones y de la ciudadanía de Culleredo que se beneficiaría de su trabajo, formulo las siguientes preguntas. ¿Puede explicar, señor Riobó o señora concejala, en qué estado se encuentran el pago de estas subvenciones aprobadas a asociaciones, AMPAs y clubes deportivos de Culleredo? ¿Por qué no se han abonado todavía y qué plazos reales tiene este Gobierno para cumplir con su obligación? ¿Qué porcentaje de estas subvenciones anunciadas es el que llegará finalmente? Creo que nuestro tejido asociativo se merece una explicación convincente. Gracias. Bien, solicitaremos un informe al área, yo creo que están próximas ya a pago y se los pasaremos por escrito. ¿Alguna cuestión más? Sí, yo tengo un ruego también sobre las actividades municipales, aunque ya se debatió, pero bueno, quería puntualizar algo. Desde el Grupo Municipal Popular queremos ser muy claros. El Gobierno local no solo improvisa y gestiona mal, también miente. Nos acusaron de difundir bulos cuando denunciamos lo que sabían perfectamente, que el día 1 de septiembre, fecha fijada en la resolución de alcaldía 1604 del 14 de agosto y difundida en redes sociales por el propio Concello, los vecinos no pudieron inscribirse en las actividades municipales. Ese día no había enlace en la sede electrónica y en servicios municipales se decía textualmente que las inscripciones estaban retiradas hasta nuevo aviso. Es decir, los vecinos tenían razón, nosotros dijimos la verdad y ustedes intentaron encubrir su falta de previsión atacando a la oposición. Y aquí está el dato que demuestra por completo su mentira. La nueva resolución que cambia la fecha al 8 de septiembre no la firmaron hasta el 5 de septiembre, un día después de la comisión informativa, en la que al mostrarles nosotros la resolución original del 14 de agosto, se vieron obligados a rectificar para intentar tapar su incapacidad. Por tanto, no fue un error puntual, fue una chapuza. El bulo lo difundieron ustedes conscientemente para tapar su incompetencia. Por eso rogamos y exigimos que no se vuelva a utilizar la mentira como herramienta política, que no se vuelva a insultar la inteligencia de los vecinos acusándolos de confundirse cuando los que se equivocan son ustedes. Lo mismo se merecen las familias de Culleredo. Es una gestión seria, con planificación, rigor, transparencia, especialmente en servicios esenciales como las actividades municipales, que no pueden convertirse en un ejemplo más del caos de este Gobierno. Gracias. Bien. Nosotros, la fecha que estaba prevista era el día 8, efectivamente se publicó en la página web durante 20 minutos esa fecha, se retiró y a las familias, lógicamente, pues ya se le han pedido las disculpas oportunas en el momento en que han ido a las instalaciones municipales a inscribirse. Después, con respecto al procedimiento que ustedes utilizan político, yo no voy a hacer ninguna valoración al respecto, ni sobre mentiras, ni sobre bulos, ni sobre nada. Nosotros a las personas que han ido ahí les hemos dado las explicaciones que les hemos tenido que dar. Ustedes antes han lanzado la noticia y después han preguntado. Bueno, perfecto, pues había una respuesta que ya se le dio a todas las familias que se personaron en el edificio municipal de servicios múltiples. Sí, pero creo que se le dio en tiempo y forma. Sí, claro, ese día que fueron. Mucha gente fue el día 1 a servicios múltiples, claro, y no sabían. Pero ya les hemos dado la explicación a esas personas que han ido. Ha estado solo durante 20 minutos publicada en la página web. Y no se pudo hacer, después de esos 20 minutos, poner otra en que hubo un error, se traslada a otra fecha. No tener que hacer a la gente o pensar que el día 1 podían ir y no fueron. Probablemente se podrían haber hecho muchas cosas. Las personas que fueron allí ya se les disculpó y se les puso la nueva fecha. Claro. Bueno, pensamos que se podría haber hecho de otra manera. Muy bien, perfecto. ¿Alguna cuestión más? Gracias, señor alcalde. Son un par de preguntas para el concejal de Obras. El mes pasado le pregunté por las vallas del Portazgo. Llevaban allí 6 meses colocadas y usted dijo que era por un tema de cascotes. Eso está solucionado a día de hoy. ¿Y entonces por qué se quitó la valla? No eran cascotes, eran... Sí, fue lo que dijo usted. Temas de pintura... No se vaya una calle ni se pide ocupación de vía pública. Usted vio esto en la balconada. Me está diciendo que ustedes van a reparar una pintura, ponen una valla durante 6 meses y no ven que una balconada se está cayendo a la calle. Me están diciendo eso, que hay una grúa que está subido allí y no ven que está cayendo esto a la calle. ¿Qué puede matar a una persona? Me está diciendo que no lo ve. Sí, allí estuvo una grúa repasando, no sé qué estuvo allí. Por eso le pregunto, ¿usted ha visto que está cayendo este pilar a la calle? ¿Y no vieron esto? Los técnicos tenemos un problema serio. Señor Pazos, haga la pregunta, ya le están contestando. Es que me parece increíble, bueno, pero usted... que haya 8 meses por un desconchado, una valla, bueno, hombre, pero... y que ahora no se ponga la valla cuando esto lleva años. Ya le están diciendo que fueron los técnicos municipales a ver esa instalación. No, está mintiendo otra vez. No, hombre, no. Sí, señor alcalde, pero mire la foto, usted esto lo tendría. ¿Qué le va a caer a alguien en la cabeza? No, no se ría, porque el día que le caiga, después llora. Alguna cuestión. Después le echará la culpa a alguien. No se altere, hombre, no se altere. Claro que me altero, señor alcalde, porque esto es responsabilidad de su gobierno, pero haga no nuestra, suyo. Pero yo creo que el tono puede ser cordial, hombre. Porque no mientan, que es lo que me fastidia, que mientan. No estamos mintiendo. Están mintiendo, y lo sabe. No. Y lo sabe. No, hombre, no. Otra pregunta. El poste de teléfono de la calle de la Barbán, ahí en Almeiras, ¿se ha hecho algún avance? Repito otra vez, la manera que tenemos de notificar a Telefónica el problema que hay con los postes es a través de su página de incidencias, ¿vale? Pasamos las incidencias a Telefónica. No tenemos otra manera de ponernos en contacto con ellos. La otra manera es llamar al 112 para que el 112 pasen por allí y lo que hacen es ver el poste y ellos deciden si tienen que hacer una actuación más rápida o menos rápida. No tenemos, a nosotros no nos dan respuesta de lo que van a hacer ni nada más. Es que se lo comenté ya muchísimas veces. Sí. No, es que Sí que me lo ha comentado. Y el otro poste que se arregló en, no me acuerdo la calle ahora cuál era, tardamos unos meses. Pero es este, el que está en la Rúa Barbán, está por un cable y le va a caer a alguien encima. Y la responsabilidad va a caer sobre usted. Porque es el concejal de obra y está avisado. Y está avisado. Tendrá que apuntalarlo porque es el riesgo No. hacia el viandante del vecino de Culleredo. Tienen responsabilidades de seguridad, de tener que apuntalar eso y que vengan cuando quieran. Pero hay que apuntalarlo. Y una empresa tiene que apuntalar ese poste para que usted duerma tranquilo. Si duerme tranquilo, bueno, yo no dormiría, porque eso está por un cable, de verdad. Por un cable. ¿Alguna cuestión más, señor Pazos? Perdón. Vamos con los seguros del Concello. ¿Por qué no se me ha puesto lo que es las pólizas todas del Concello a disposición? No se me han puesto los pagos que también he pedido por registro y no se me ha puesto ningún pago, ninguno, para saber si están las pólizas al día. Y cuando tengo las pólizas, después de pelearlo, veo que tienen todos los locales con infraseguros. ¿Por qué es esto, señora Marta? ¿Por qué están todos los locales con infraseguros? ¿No se da cuenta de que un local que ahora van los niños, las actividades, no pueden estar con infraseguros? Cae un tejado como ha caído en... No, no se rían, no se rían. Porque cae un tejado como ha caído en Sueiro, y le cae a un... Y no hay responsabilidad civil. La responsabilidad civil hoy en día, parte en cualquier piso de 300.000 euros. Ustedes tienen un colegio por 90.000 euros, un colegio donde van los niños, un centro social por 90.000 euros. Esto está infrasegurado, por eso no le da las cuentas al señor Liñares para arreglar una triste cerradura. Ustedes están pagando un papel muy caro. No sé por qué se le empeñan en seguir pagando estas pólizas del 2018, del 2017. ¿Por qué? ¿Por qué no se me ha dado todas las pólizas actualizadas a día cuando yo las pedí? O todas las pólizas, o los pagos de las pólizas. Y solo me dan estas pólizas y están todas con infraseguros. ¿Me explica el por qué están todas las pólizas con infraseguros? Gracias. Si usted lo ha solicitado por escrito se le contestará. Desconozco si todavía no se le ha dado alguna respuesta. Mandaré en el área que la revisen y que tenga usted toda la información que ha solicitado, que esté en nuestra disposición. Dice usted que son infraseguros, pero eso lo dice usted, serán nuestros técnicos los que nos asesoren sobre los seguros que sean correspondientes y habrá que valorar si hay que modificar alguno. En cualquier caso, toda la información, aquí no se le oculta la información a nadie, es un concello en el que se contesta a todas las preguntas que se hacen por escrito. Y ya insisto, de esa forma se le va a contestar. ¿Alguna cuestión más? Mire, traíamos nosotros también un ruego sobre el Conservatorio Municipal, que ya se ha debatido todo lo que teníamos nosotros también pendientes para preguntar, pero no nos ha quedado claro por qué, si en el pleno de junio aseguraron que ya disponían de un RC para hacer las obras en el conservatorio, ¿por qué no se han hecho en agosto? Porque eso creo que no han contestado. Nosotros vamos a hacer las obras de mantenimiento en estos días. Hay una serie de goteras que se van a atajar y bueno, pues está previsto en estos días hacer una actuación en el conservatorio. Sí. Porque ustedes se habían comprometido en hacerlo en agosto. Bueno, la obra que tenemos que hacer es una obra ya mayor, ¿eh? Vamos a tener que hacer otro tipo de proyecto, pero para subsanar las deficiencias que había, lo más urgente, pues va a ser suficiente con esa actuación, aunque luego Por algunas cuestiones estructurales, etcétera, pues habrá que hacer una reforma ya más en condiciones del ¿Y edificio. cuándo la van a hacer? Bueno, cuando los técnicos la programen, cuando pidan los proyectos, etcétera. Pero para las actuaciones urgentes de mantenimiento ya está todo previsto. Vale. ¿Tiene alguna cuestión usted más, sí. señor Pazos? Nada más. Sí, tengo otro. No, perdón, pensé que quería hablar, señor Pazos. Quería hablar también sobre los informes de tesorería que indican algo gravísimo, o sea, lo que comentaba también el compañero del bloque, que el Concello de Culleredo tarda más de 4 meses en pagar las facturas a los proveedores. En el primer trimestre del 2025, el periodo medio de pago es de 65 días frente a los 30, acumulando 2,6 millones de euros en facturas fuera de plazo. Y en el segundo trimestre, lejos de mejorar la situación, se agrava hasta alcanzar 120 días, con 1.253 facturas pendientes de pago a 30 de junio, de las cuales más de 500 estaban fuera de plazo por un importe superior a 1,8 millones de euros. O sea, los autónomos, los pequeños empresarios y las empresas que trabajan para el Concello hacen su trabajo, presentan su factura y tienen que esperar meses y meses para cobrar. Y mientras tanto, ustedes presumen de superávit. Claro, tienen superávit porque no pagan lo que deben, porque tienen a las empresas financiando al Concello. Por eso digo, deje de poner excusas, pongan soluciones, no se puede hablar de apoyar al comercio, a las empresas locales y luego no pagar en plazo. Y lo que está haciendo usted es ahogar la economía, pues, de estas empresas. Por todo esto, le rogamos al señor alcalde que reconozca la gravedad de la situación y asuma su responsabilidad, que presente un plan de choque inmediato para reducir este periodo medio de pago y que se publique trimestralmente en la web municipal y de forma accesible el estado real de las facturas pendientes de pago para garantizar la transparencia con los vecinos y con los proveedores. Con la reciente incorporación ya del personal del área de Hacienda, pues ya hemos estado trabajando en ese tema, que efectivamente, como a ustedes, nos preocupa, y trataremos de dar esas soluciones y corresponder a los ruegos que tanto ustedes como desde el BNG nos han hecho, porque efectivamente tenemos que mejorar en esa parcela. Y ya por último, los vecinos de Fonteculler nos trasladan su preocupación y su malestar por la obra de ampliación de las aceras en la zona donde viven. Si bien valoran que las aceras se amplíen y mejoren la seguridad peatonal, hay varios problemas que generan alarma y descontento. La plaza de Castelao se encuentra en pésimas condiciones, los vecinos no saben cuándo se va a arreglar esa plaza, la obra se está alargando más de lo que estaba previsto, causando molestias continuas, y las plazas de aparcamiento que se han perdido pues complican la vida de los vecinos que viven allí. Por ello, ruego que conteste a la siguiente: ¿cuándo está previsto que finalice la obra? ¿Cuándo se van a acometer las mejoras en la plaza Castelao, que se encuentra en un estado deplorable? ¿Qué solución se va a dar para compensar esas plazas de aparcamiento que se han perdido? Y hablando de Fonteculler, pues no podemos dejar de preguntar qué avances hubo con la cubierta de las Brañas que se cayó y que ustedes, a raíz de una moción que presentó el Partido Popular, comentaron que iban a abrir un expediente para depurar responsabilidades. No hemos vuelto a saber nada de este tema, ni tampoco hemos sabido nada de otra de sus promesas de que ese parque iba a reponerse y se iba a hacer una nueva cubierta, y todo está en el olvido. En las próximas semanas le daremos cuenta. La obra creo que en los próximos 15 días se estima que finalice, con lo cual, bueno, cualquier sugerencia que haya al respecto, pues estamos todavía en tiempo de plantearla. Ha habido vecinos que se han dirigido a nosotros por algunas cuestiones que consideraban que estéticamente podrían mejorar la calle y, bueno, pues vamos a atender a todas ellas. En cuanto a rentabilizar las plazas de aparcamiento, pues están estudiando algunas alternativas en la avenida del Portazgo y, bueno, pues veremos si estas son o no factibles y si las trasladaremos en tiempo y forma. ¿Vale? Y en Plaza Castelao tenemos que licitar lo que es el proyecto en sí. ¿Vale? Tendremos que hacer la RC y encargarlo. ¿Vale? Muchas gracias, muy amables.